Miguel é a cor rosa. Bos días. Bos días, mestra. Sabedes que toca facer hoxe? Hoxe imos falar sobre a nosa festividade favorita do ano. Por exemplo, a miña é o Nadal, porque nos reunimos toda a familia. Así que agora, de un en un, ides saír e dicirlles aos vosos compañeiros cal é a vosa. Algún voluntario? Eu. Moi ben, Sarai, pois adiante logo. Cando Sarai acabe, xa ides saindo un por un. A miña festividade favorita é o magosto, porque me gustan moito os castaños. A miña festividade favorita é o Nadal, como a mestra, porque Papá Noel e os Reis Magos deixanme moitos xoguetes. A miña festividade favorita é Halloween, porque mo paso moi ben dándolle sustos a meus irmáns e gastándolles bromas. Moi ben, chicas. Queres sair alguén máis? Ti, por exemplo, Miguel. Bueno, non sei, está ben. A miña festividade favorita é o Entroido, porque podo disfrazarme de fada e poñerme coronas, pintarme as unhas, usar a maquillaxe da miña nai. Grazas, Miguel. Podes sentar. Alguén me pode dicir por que vos estades a rir? E que mestra, Miguel dixo que lle gustaba o carnaval para vestirse de princesa, maquillarse, e iso son cousas de rapazas. Ademais, hoxe tamén ven vestido con roupa de nena, porque é rosa. Sarai, saberías dicirme por que a cor rosa é para nena ou por que hai unha roupa específica para nena e outra para nena? A verdade é que non. Eu só o digo porque o escoito na rúa, na casa, na televisión. Sabes por que non coñeces o motivo de por que debe haber unhas cousas para neno e outras para nena? Porque iso non é así. Veredes, cada quen é libre de vestirse como queira, de maquillarse ou non, de xogar co que prefira, independentemente de que sexa neno ou nena. E sabedes cal é a miña cor preferida? A azul, a que supostamente sería de neno, pero non é así. Agora que o dis, mestra, a cor preferida da miña prima maior tamén é o azul. Entón, por que ao ver os anuncios da televisión as nenas sempre xogan con bonecas e os nenos xogan con coches? Verás, Carmen, hai moitos anos atrás as cousas eran como vos me estades a dicir agora. Unhas dicíanse que era para nenos e outras para nenas. Pero co paso dos anos iso cambiou e cada quen pode ser como queira ser. Antes tampouco estaría ben visto que unha muller fora médica, policía, bombeira, futbolista, pero por sorte, hoxe en día iso avanzou e pouco a pouco estámoslo cambiando. Menos mal, mestra, porque a verdade é que a min gustaríame ser policía. Pois antes iso non estaría ben visto, pero por sorte agora podedes ser o que queredes ser. Claro, entón Miguel pode vestirse con vestidos e maquillarse, porque cada un pode facer o que quere e non hai que pensar que só as nenas poden facelo. Exacto, Sarai, xa vexo que captaches a mensaxe. E o resto, tedes algunha dúbida? Non, mestra. Xenial, pois agora creo que deberíades dicirlle algo a Miguel, non? Sí, sentímolo moito, Miguel. Non debimos rirnos de ti. Cada un ten os seus gustos e debemos respetarnos entre todos e todas. Grazas por entender.